amosar públicamente o meu malestar polo que entendemos que unha inxerencia do presidente da Xunta nunha infraestructura básica da cidade, onde o presidente da Xunta tiña un encontro en Madrid que non tiña nada que ver coa EDAR, que era por outras razóns, que a ministra, e de xeito unilateral abriu o debate sobre a EDAR e fixo determinadas aseveracións que a min personalmente molestanme moito e estou moi sorprendido porque a persoa que mantiven informado en todo caso sobre isto foi a él e logo el fixo unha serie de declaracións que pola Xunta non iba a quedar, que a nova orientación marcada polo Concello e polo Goberno Central fora viable, dito en comparecencia pública conmigo. E corresponde ao Concello decidir a ubicación da depuradora. Lle trasladamos que a Xunta de Galicia vai a seguir comprometida co financiamento. O cal que diga en Madrid que non estaba informado, informei a él deste tipo de cuestións e entón eu só podo percibir mala fe e unha actuación desleal. A ver, que estaba ali como presidente da Xunta, como xefe de campaña do Partido Popular, estaba para axudar a cidade, que claramente ten unha maioría social, política, que cree que é moito máis viable esta alternativa, ou estaba para colocar pedras nos intereses xerais da cidade,